Ola, cando me dixeron o título da nosa mesa nestas xornadas, deu-me á cabeza a historia de Umia. Umia, que lle puxeron así por súa avoa, que vivía ali mesmo a carón do río, naceu en Vilagarcía, no Hospital do Salnés, un hospital que se puxera de moda entre nais e pais que estaban interesados no que se deu en chamar crianza natural ou crianza cun apego, e que non é máis que seguir a intuición, seguir os ritmos que, como animais mamíferos, se nos van marcando. Ben, pois, ademais, Umia, como a todas as crianzas, naceu coa súa bolsiña das palabras. De primeiras, practicamente baleira, mais que se foi enchendo de contado. Foi xusto cando saíu para fora da barriga e agatuñou ata o peito de súa nai. Queres teta? És fermosa. Ollos, man, quérote. E despois foi a quenda do pai. Colo, pequeniña, mol. Vas chorar? Mamá. Os dous estaban de acordo en que querían compartir a cama con Umia, querían que dormise con eles. E en canto chegaron á casa e o puxeron en práctica, deronse conta de que aquilo que lles contaban de noites en vela e mañás zombis levábase así un pouquiño mellor. A nena dormía máis cando estaba pejadiña a eles e, ademais, así ias afirmando o vínculo entre os tres. Pouco a pouco, os pais estaban polo día moito máis descansados e tiñan máis gana de leria para enredar con Umia. Este queixo, queixolán, maimiño, medianiño, furabolos, man morta, esta meniña ten sono, ten ganiña de dormir. Ás veces lían contos, saían pasear, ían ao parque ou algunha das moitas actividades do programa Apego. E Umia, metidiña na súa mochila, aprendía o nome das cousas todas cantas vía. Árbore, pardal, pomba, bo día, froitaría, lúa, estrela, pandeireta. Xa antes de nacer Umia, seus pais armaran un niño onde ela puidese medrar ben e onde eles tivesen tamén xente que lles puidese axudar. A tribo, logo. Avoa, madriña, tío, can, urmán. Mira como ri. Quen ven aí? Ves comigo? Outra decisión que tomaron os pais de Umia era a de non ter tele. Xa non a tiñan antes de nacer ela e agora parecíalles aínda menos importante. E tampouco usaban con ela a tablet nin o móvil, polo menos durante os primeiros anos. Coidaban que Umia tiña que descubrir o mundo que tiña arredor e xa había ter tempo de apampar diante das pantallas. Isto facía que ela percibise mellor as conversas e os sons do día a día e, sobre todo, era importante a hora das comidas, porque en canto puido, Umia sentou á mesa con seus pais e comía pola súa man o mesmo que comían eles, mentres se escoitaba e participaba nas conversas. Amorodo, cenoria, pataca, carne de xato, rapante, ter fame, culler,
coitelo. Bo proveito. Umia non foi á escola ata os 3 anos, que empezou na escola unitaria que tiña ali máis perto. Había poucos nenos, poucas nenas, e unha mestra que estaba moi interesada por falar en galego e por achegar contidos en galego. Mais, ás veces, non atopaba materiais, sobre todo audiovisuais, e as crianzas, malia ser de familias galegofalantes, todas falaban castelán. Isto fixo que Umia, a bolsiña de Umia, se fose enchendo de palabras que ás veces empurraban e querían botar as que xa estaban. Ciruela, manzana, calcetines, conejo, perrito, merienda, mano, pie, rojo, 7, lunes, miércoles, enero, reír, llorar, lejos. Mais ao mesmo tempo, o entorno familiar de Umia, as amizades, seguían enchendo a bolsiña con palabras propias e falaban con naturalidade da situación lingüística. Isto fixo, canda ao esforzo tamén de moitos mestres, de moitas mestras, por achegar contidos en galego, por facelo incluso ás veces a pesar das carencias e a pesar das indicacións oficiais, entre todos conseguiron que Umia sexa hoxe galegofalante convencida. E ben, esta historia é realmente un ideal, que para nada contempla todos os elementos implicados na crianza, mas pretende ser unha especie de análise de como a crianza natural pode influir na adquisición da lingua primeira. E, en calquera caso, tamén unha reflexión sobre como ás veces o máis sinxelo, o máis intuitivo, é a mellor opción. Dende aquel primeiro encontro, aquel encontro máxico entre Umia e seus pais, iniciouse o establecemento do vínculo do apego, que se foi afianzando a través do contacto, do tempo, da presenza, do tempo xuntos, e este vínculo foi o alicerce, o empurrón, o que lles lembrou que estaban programados para coidar dela, e tamén para transmitirlle os coñecementos necesarios para a súa supervivencia, individual e colectiva, entendendo a supervivencia colectiva como a supervivencia da especie, mais tamén a supervivencia dun pobo, dunha cultura.